Damos inicio a sesión plenaria extraordinaria. No primeiro punto da orde do día, a ratificación se procede da inclusión da proposta na orde do día do pleno, porque non se celebrou a comisión informativa. Primeiro, canto antes, xa o comentei con as persoas que están aquí, con todas, que canto antes resolvésemos o expediente mellor para non, correctamente creo que foi contigo, para que non désemos lugar a que pudese recurrir a algún das outras empresas e volver a ter que iniciar todo este expediente. E despois, como xa toda a documentación de isto a tiñamos da comisión do pleno, de toda a información a tiñamos porque era anterior, cando veu o punto da clasificación de empresas, dixemos a puntuación, dixemos todo o que se fixera, a partir de aí se seguiron cos trámites que vai na documentación, bueno, co que había que facer, e agora é para tomar os acordos que supoño que tamén teñen esos acordos a tomar, non? Sí, efectivamente. Primeiro ratificamos e logo pasamos os puntos ao segundo punto. Ratificamos entonces a inclusión da proposta sin dictaminada no pleno. Votos a favor? Os acordos son os seguintes. Primeiro, adxudicar o contrato de servizos cuxo obxecto é servizo de axuda no fogar, modalidade de dependencia, por procedimento aberto, tramitación ordinaria a empresa Sanamed SL, co seu CIF, que xa ven aí mencionados, e xa poden vostedes consultar, por ser oferta que no seu conxunto se considera coa mellor relación calidade-precio a vista da puntuación obtida tras a aplicación dos criterios de valoración. Segundo, o prezo da adxudicación é o seguinte: prezo horas en IBE 14,40, máis o IBE 14,98. O prezo dos 12 meses estimado, pensando que van a ser as 30.000 horas, sería 400, con IBE, 449.400 euros. Conforme se indica na cláusula segunda do PCAP, o importe total do contrato determinarase en función do número de horas, o que acabo de decir, efectivas de prestación do servizo que efectúe a empresa adxudicataria. Dado que o número de horas é unha estimación, no caso de que o número de horas efectivas sexa inferior ao número de horas estimadas, o adxudicatario só terá dereito a percibir o custo das horas realizadas, horas prestadas. Puxemos 30.000 porque fixemos o cómputo de que o incremento que se foi sucedendo nos meses anteriores, facer unha proxección para que no futuro sexa así. Eso non é unha aritmética pura, porque hai xente que está recibindo o servicio que deixa de recibilo por razóns que xa unhas que se nos escapan a nós, como pode ser o falecemento, e outras que piden outro recurso, ao mellor as familias, e que podes, como está sendo a libranza ou outro tipo de historias. E superar isto, nós consideramos, por a estimación que fixemos, que non se vai a superar. Entonces, supoñemos que será un pouco menos de iso finalmente, pero hasta iso non podemos saber hasta que finalice o ano. Terceiro, o prazo de duración do contrato será de un ano, 12 meses, a contar dende a data de formalización do contrato administrativo. Cuarto, autorizar e dispoñer o gasto para o ano 2020 por importe estimado de 280.875, que sería o que correspondería ás mensualidades deste ano, con cargo a aplicación orçamentaria que se implica. Dado a natureza plurianual do gasto e de conformidade co establecido no artigo 174 do Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, porque se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, a realización do gasto quedará subordinada á consignación de crédito axeitado e suficiente no orzamento do Concello de Lousame no exercicio 2021. Despois, se quere facer alguma intervención, cando remate. Quinto, notificar a adxudicación a todos os participantes o proceso de licitación o enderezo electrónico que por ele sinalado a través da plataforma de contratación do sector público. Sexto, notificar a Sanamed SL adxudicatario do contrato o presente acordo e citalo para a asinatura do contrato. De conformidade coa cláusula 19 do PCAP, a formalización do contrato non poderá efectuarse antes de que transcorran 15 días hábiles desde que se remita a notificación da adxudicación aos licitadores e candidatos. Finalizado
o prazo anterior sen que se tivese interposto recurso especial en materia de contratación que leva aparellada a suspensión da formalización do contrato, o adxudicatario formalizará o contrato no prazo máximo de 5 días hábiles seguintes. Autorízase a Alcaldía a realizar o requerimento ao adxudicatario para fixar a data definitiva de formalización do contrato. Sétimo, publicar a adxudicación do contrato mediante anuncio na plataforma de contratación do sector público, que actúa como perfil do contratante dentro do prazo de 15 días. Octavo, formalizado o contrato, este deberá publicarse na plataforma de contratación do sector público dentro dun prazo de 15 días tras o perfeccionamento do contrato. Noveno, dentro dos 3 meses seguintes á formalización do contrato debe remitirse ao Consello de Contas copia certificada do documento no que se formalice o contrato, acompañada dun extracto do expediente administrativo. Do mesmo xeito, deben comunicarse os datos básicos do contrato ao rexistro de contratos do sector público. Saben que hai un montón de xestións, ainda a partir de agora, que hai que, na administración, que hai que facer. Alguna intervención? Ou pregunta, vamos. Pois nada, votos entón a favor de tomar estes acordos. E se levanta a sesión. Antes de